Señora Covadonga, eu creo que xa debatimos nalgúnha ocasión ou xa preguntamos nalgúnha ocasión sobre estes mesmos termos. Voltamos a traer este asunto porque a día de hoxe, pois, segundo os datos do ISGA de novembro de 2015, considerase que a sinistralidade laboral está consolidada o seu aumento. Entendemos que os datos do pasado ano non eran, pois, dende logo, nada halagüeños, que en 2015, a data de novembro, que era cando se proporcionaban os datos do ISGA, teñamos xa na nosa comunidade 60 falecementos de traballadores e traballadoras nos seus postos de traballo, que xa eran nese momento superiores aos do ano anterior, e llevamos un acúmulo dende 2009 de 444, como figura na iniciativa, traballadores e traballadoras falecidos no seu posto de traballo. Temos, ademais, 3.000 accidentes de gravidade, e a verdade é que, neste sentido, e como tal e como trasladamos na propia iniciativa, as partidas orzamentarias adicadas a este fin, pois non só non se están a incrementar, senón que se viron bastante afectadas. Como decía, como relatamos na propia iniciativa, o programa 324B de mellora dos sistemas de saúde e seguridade no traballo perdeu, pois, grande parte do seu orzamento. Pasou dun orzamento en 2009 de 16 millóns de euros a un orzamento actual de 4,2 millóns de euros. Obviamente non se poden facer as mesmas políticas con este recorte orzamentario. Suprimíronse transferencias de capital no ISGA, suprimíronse partidas de prevención que había relacionadas coa lei de prevención de riscos, desapareceu unha partida de 2 millóns de euros para os plans de prevención, e, polo tanto, todo o orzamento en xeral deses programas que deberían estar a encargarse desa protección para que evitar, na medida do posible, estes accidentes, están a desaparecer. Eu creo que a causalidade sobre esta diminución de accidentes tamén ten relación coa propia crise económica e coa protección que poden dar as empresas aos traballadores e traballadoras. E, nese sentido, por eso facemos referencia á importancia que ten a inspección laboral neste senso. Sen embargo, pois, a pesar do defendido noutras preguntas e noutras comparecencias, nos reiteramos o noso posicionamento que non se está a facer o necesario, que cada vez hai menos traballo nese sentido, que se reducen os orzamentos, pero independentemente da discrepancia que poidera ter a Xunta de Galicia con este posicionamento, digamos, entre comiñas, político, os resultados están sobre a mesa, e o que estamos vendo é que se manteñen ou, nalgúns casos, se empeoran, sendo o grosso dos accidentes laborais aqueles que están relacionados cos sectores primarios e tamén co sector servicios, no que, xa temos denunciado aquí en moitas ocasións, se acumula unha precariedade bastante grande dos traballos que están agora mesmo a levarse a cabo. De feito, cando falábamos noutras ocasións da evolución do emprego, noutras comisións, facíamos precisamente referencia a que os últimos traballos están a ser con unha temporalidade moi elevada, cunhas condicións bastante precarias, e obviamente eso ten que incidir, pois, na sinistralidade ou nos accidentes laborais, como nos consideramos que así. Neste sentido, pois, o comentábamos agora, en xeral, as partidas de emprego véronse reducidas, e indirectamente o non fomento de emprego estable tamén ten relación, pois, precisamente con esa sinistralidade laboral. E, polo tanto, entendemos que non se está a facer o correcto cando os datos nos din que seguimos igual ou incluso peor, e, polo tanto, preguntamos á Xunta de Galicia como valora que outro ano máis volte a aumentar ese número de persoas traballadoras falecidas por esa sinistralidade laboral. Que, si contemplan vostedes incrementar estas partidas orzamentarias ás que nos facemos referencia e que foron, ao noso entender, recortadas no caso da prevención de riscos laborais, para devolvelas, alo menos, a anos anteriores, nos non concordamos, pero é certo que a Xunta de Galicia sostén que hai unha mellora económica, entón entendemos que debería estar a reflexarse nos orzamentos.
Si se vai a dirixer a Xunta de Galicia ao Goberno Central para que aumente de maneira sostida o número de inspectores e inspectoras de traballo para adecuálo aos ratios da Unión Europea. Entendemos que son imprescindibles varios termos. Primeiro, emprego de calidade con dereitos para evitar que se incrementen os accidentes laborais, inspección laboral e, evidentemente, partidas adecuadas, e non o que temos agora, para a prevención de riscos e para traballar nese sentido. Agardo a respostas. Por agora, nada. Muchas gracias, señora Soya.